¿Qué tal, señoras y señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de Vigo a Debate. Hoy vamos a hablar del sector naval, que va como va. Por un lado hay carga de trabajo en algunos astilleros, pero por otro tenemos el caso de Vulcano, que ya saben tiene un ferry medio construir con la plantilla a falta de cobrar 5 meses, 5 salarios, y también parte de la industria auxiliar que está construyendo ese ferry para armas. Para hablar de Vulcano y del resto del sector naval en la Ría de Vigo, contamos con la presencia en el plató de Ramón Sarmiento, secretario general de Comisiones Obreras Galicia. ¿Qué tal? Boa tarde. Boa tarde. Contamos con Rubén Pérez, que es secretario general de la Federación de Industria de Vigo de UGT. ¿Qué tal, Rubén? Boa tarde. Hola, boa tarde. Y contamos con César Rodríguez, que es responsable del sector metal en Vigo, en la comarca de Vigo, por parte da CIGA. ¿Qué tal, César? Boa tarde. Bueno, pues imos comezar, se vos parece, entón, por la situación pola que atravesa Vulcano. Hoxe mesmo mércores había pactada unha reunión en Madrid entre as distintas partes, é dicir, a dirección do Astaleiro, Pimar, a Xunta, a financiera que é o Banco Santander, para tratar de conquerir unha solución para rematar ese buque, pero a dirección da factoría Vulcano pois non se presentou e parece ser que esa reunión podería producirse ao longo dos vindeiros días, en todo caso esta mesma semana. En que punto estamos e se ten unha viabilidade dunha solución de futuro Astaleiro Vulcano respecto deste ferry e máis alodalá? Ramón. Pois nunha situación extremadamente complexa, non? Sobre todo para os traballadores e a industria auxiliar, sin falar xa da viabilidade do proxecto industrial como tal, non? Que levamos xa uns meses traballando en que o escenario de garantizar a entrega do buque de Transmediterránea é vital, é determinante e non se cuestiona en ningún dos ámbitos cara a resolver o problema de máis futuro que debería ter Vulcano. Bueno, é unha solución que eu espero e sigo confiando que nas próximas horas se poida desencallar, pero que sobre todo e fundamentalmente en un días a plantilla da industria auxiliar está botando en falta pois esa persona que veña a representar eses que están en Madrid, que parece que ser que son os que marcan cales son as posibilidades de acordo, tanto de cobro de salarios como de pagamento á industria auxiliar, que están utilizando pois un mal interlocutor para trasladar as súas condicións. A dirección de Vulcano está nunha situación que nin ten credibilidade, nin ten autoridade para poder fraguar unha negociación ca parte social e ca parte da industria auxiliar. Xa o dixemos dende un principio, é imprescindible que a dirección de Vulcano este acompañada porque en última instancia está tomando as decisións e que se poñan de acordo se están tomando as decisións a Xunta, se está tomando a decisión Santander, Armas ou Pimar. Pero creo que é moi ejemplificador de que aquí se falan unhas cousas, se levan unha reunión en outro ámbito onde non está a parte social nin están a industria auxiliar e aí parece que é onde finalmente se adoptan as decisións. Bueno, creemos que xa está ben, xa tuvemos que forzar no mes de decembro esa reunión de todos, non sei se fai falta máis reunión de todos, pero dende logo fai falta un representante en nome deses 4 interlocutores que acompañe a dirección de Vulcano e defina cales son os términos do acordo ca parte social e ca industria auxiliar. E iso creo que o tempo está para que se resolva en 24 ou 48 horas, non van máis. A xente está, a plantilla, os traballadores de auxiliar están en unha situación absolutamente límite, como lle levamos trasladando aos distintos actores nesa situación tan límite que está expoñéndonos a que se adopten decisións que non estén presididos pola razón, e que estén presididas pola desesperación. Tan o límite que decía outro día Rubén Pérez ás portas da factoría que no ano do centenario de Factorías Vulcano podería que non houbera un 101 ano, non, da factoría, non? Sí, bueno, como ben decía o compañero Ramón, sería, bueno, nesa parte que tú dices, sería unha mágoa, non? Que non cumplíramos ese centenario e seguiremos mantendo a viabilidade do Astaleiro. Creemos que esa é unha batalla que vamos a ter que dar noutro momento, pero ahora é unha prioridade que pasa por pôr en marcha o proxecto de novo, volver a retomalo para poder facer a entrega deste barco. Desde o punto de vista dos traballadores, o compromiso está máis que demostrado coa propia dirección e co conxunto de actores de querer acabar este barco. Hasta, como se dice, levamos 5 meses con 5 nóminas sin cobrar e os traballadores siguen mostrando un compromiso e chegando incluso a acordos coa propia dirección do Asteleiro para que se poida levar a esas reunións unha proposta que non sea impedimento por parte da plantilla poder avanzar na construción do barco. Evidentemente, como decía Ramón, temos a credibilidade está moi tocada neste momento e nos o hemos dito en algunha situación, sobre todo no mes de decembro,
que tiña que ser unha mesa multilateral, porque nós tampouco nos sentimos representados pola propia dirección que traslada as propostas no resto dos actores, e nós creemos que dunha vez por todas, e xa o dixemos no mes de decembro, hai que deixarse de darse voltas á mesa, sentarse, falar claro, buscar as solucións que realmente poidan pôr en marcha o proxecto, porque, ao final, nesta situación de impasse, hai unha parte que é a máis débil, que son os traballadores, que con 5 nóminas ás súas costas, pois evidentemente, pois como decía Ramón, é ben apuntado, pois as razóns, pois moitas veces se poden chegar a perder, porque evidentemente quen se pode permitir neste momento 5 salarios sin cobrar e, co máis preocupante, sin que nadie aporte unha visión clara de solución a curto plazo. E iso para nós é fundamental e que nestes días, pois, esperemos que se desbloquee. E aparte temos unha reacción coyuntural na industria auxiliar, que evidentemente, dependendo como sean os acordos, pois pode haber graves dificultades para esas propias industrias que evidentemente van a acabar repercutindo nos seus traballadores, pero tamén quen dice que non poden acabar repercutindo na propia dinámica do propio sector, porque empresas tocadas financieiramente por un golpe como o que pode levar un vulcano, pois pode arrastrar problemas a outros latitudes, como se pode Claro, decir. a pregunta é ver de quen é a culpa, non? A maior parte da culpa, non? A situación de Vulcano non é de agora mala, saben, sendo dende hai anos, pasamos por unha crise a nivel de sector na ría de Vigo, pero é certo que o resto dos asteleiros, en maior ou menor medida, pois atoparon esa luz ao final do túnel, pero o Vulcano sigue inmerso nesa escuridade. De quen é a responsabilidade última da situación da factoría, César? A ver, é un compendio de responsabilidades. En todo caso, ao que estamos asistindo prácticamente desde o mes de decembro é unha continua pérdida de tempo porque ninguén quere tomar as decisións que se teñen que tomar no seu momento. De feito, cando por parte dos sindicatos reclamamos aquela xuntanza onde estuveran todos os actores que teñen algo que ver na construción deste buque, é precisamente porque viñamos dunha situación, non só estamos falando do retraso da entrega do barco, sino que xa levábamos 2 meses en súa actividade. Iso quere decir que prácticamente non había traballadores na factoría. Eran os mínimos imprescindibles que podía dispor unha industria auxiliar que levaba meses sin cobrar. Co cal, esa situación derivou en que solicitáramos esa xuntanza. En esa xuntanza, o que se esperaba que, unha vez reunidas todas as partes, se puxera claramente cal era a situación. É dicir, se realmente o armador seguía querendo o barco, se o Santander estaba disposto a facer ese financiamento, é dicir, ese último pago adiantalo, e o compromiso do propio hosteleiro para que os traballos que quedaran por facer se pudieran realizar. Pois pasou xa prácticamente mes e medio, casi 2 meses, e seguimos na mesma situación. Aquí hai unha responsabilidade por parte da dirección do hosteleiro no seu momento, quizás unha mala xestión, a parte de outras cuestións que poda ter tamén parte de culpa, mellor no momento dado, pois algunhas exigencias ou non do armador ou non, e despois aquí habría tamén un actor, como era en ese momento a Xunta, que se comprometeu a, digamos que, a pilotar como se iba producindo eses prazos de entrega do barco para que se levara, precisamente, mira, falando de barcos a bo porto, e iso nunca se deu, co cal ao final nos vemos en esta situación. Unha situación que en este momento baixo unha palabra que se puso en este momento de moda en Vulcano, que é a confianza, unha palabra que, bueno, pois, que utiliza todo o mundo e ao final, digamos que o que fai que se escurra aquí o bulto. É dicir, e precisamente se lle está cargando esa confianza á parte que non ten confianza por ninguna das partes, que en este caso a dirección do hosteleiro. É dicir, é a dirección do hosteleiro que non ten credibilidade ante ninguna das partes a que ten que levar adiante pois un acordo, que en este momento co que se está falando e os términos no que está de acordo é inviable. Un acordo que falaba, hai un par de semanas se dicía que o Banco Santander apostaría por facer un adianto e pagar 2 mensualidades das 5 que se adebedan aos traballadores, tamén pagarlle parte ás industrias auxiliares, pero faltaba que a dirección non articulase ese acordo. É un problema somente de credibilidade da dirección, falábamos que agora temos un problema, pero a maiores, se isto se resolve o día seguinte, que pasaría? O problema de Vulcano é a dirección que ten? Cal é a viabilidade futura máis aló deste problema a día de hoxe do ferry? A viabilidade de Vulcano, lógicamente, ten ingredientes propios, e aí estamos falando dun proxecto industrial agotado en hai tempo. Podemos estar nun momento no que sea máis fácil aspirar a dispor para Vulcano de un proxecto novo? Pode ser. En todo caso, vai ser complicado.
Ahora, Vulcano, como o resto dos hosteleiros, seguimos carecendo e seguimos predicando fundamentalmente os sindicatos no desierto que aquí non acabamos de coller os toros polo corno e diseñar que sector naval queremos e que modelo de gestión queremos nos nosos hosteleiros, como cuidamos a nosa industria auxiliar, como a facemos atractiva para que a xente moza opte por formarse e cualificarse para traballar por este sector. Este é un sector de empresas privadas en Vigo, pero é un sector que depende fundamentalmente de dispoñer de uns recursos públicos, ben sexan de garantías, de financiación, de acompañamento público. A administración deberá de ser valente. E aquí vou falar da Xunta fundamentalmente, porque o resto das comunidades, sector naval privado, por desgracia, levamos anos de goteo de peches e seguimos a día de hoxe mirando como o hosteleiro privado máis grande deste país tamén xa está un paso máis adiante que o Vulcano xa ten aberta o proceso de liquidación, como é o caso da Naval de Sestao. Deberamos de ter un modelo e deberamos de impoñerlle ao sector naval un determinado modelo de traballar, un modelo de relación ca industria auxiliar. Por que non se falou no seu día un fondo de garantías que cubra posibles escenarios para a industria auxiliar como teñen certo fondo patrimonial de garantías os hosteleiros? Por que non destinar unha parte dese fondo a cubrir escenarios como os que hoxe están acontecendo á industria auxiliar? E, dende logo, recuperamos aqueles elementos que facían do sector naval estratégico, que hoxe unha gran parte deles están tocados ou desapareceron. O sector naval vai ser permanentemente exposto a unha competencia internacional moi forte. Non deberamos de voltar a caer no erro de fabricar produtos financieros. O noso negocio de fabricar barcos. Creo que a situación de Vulcano é moi gráfica para todos, porque se está retransmitindo en directo, que parece que non nos dedicamos a facer barcos, nos dedicamos a facer un produto de ingeniería financiera que conleva a ter que construir un buque. Pero que hai un pouco aquel vello Taslis, onde moitas empresas aproveitaban para desgravar e que casi que o máis importante era eso. Todos estamos mirando, acordos confidenciais entre un armador e un banco, non sei cantos actores que interveñen na estrutura de garantías, non sei cantos actores que intervenen nas garantías de reembolso. E despois sí, hai un hosteleiro que dende logo é a parte máis débil de calquera hosteleiro. Neste proceso desta negociación, o tema de Vulcano pon moi de manifesto, e ao final, claro, cando esas negociacións, ese produto financiero, pode deteriorar o seu rendemento, saltan os problemas. E de toda esa estrutura de garantías, o certo é que quen é responsable en última instancia é un hosteleiro que non ten capacidade para responder. Non están capitalizados, son moi pouco capitalizados, non? Claro, que estamos falando de que, se falamos do caso de Vulcano, podíamos falar de calquera dos hosteleiros. O que ten en construcción ali multiplica por 5, por 6, por 10 o valor do propio hosteleiro. Por iso aparecen esas estruturas de garantías. Oye, o sector naval require dese acompañamento público. E que condicións dendo público, pactadas cos agentes sociais, está disposto a asumir o sector naval. Este esforzo que está facendo o conxunto da sociedade porque teñamos sector naval, o sector naval teno que devolver, transformado en emprego, transformado en compromiso ca industria local, transformado en asumir que as reglas do xogo que hai no sector naval están pactadas entre todos os xentes que temos no sector. Rubén. Sí, a ver, como dicías, eu creo que ti antes apuntabas moi ben, non? A falta de capital detrás das industrias, tanto da principal como da auxiliar, ao final te sitúa en mans de poderes financeiros que, ao mellor, en certos momentos xogan a outras lóxicas que nada teñen que ver coa propia actividade, pero a realidade é que neste momento que volve a aparecer unha nova dinámica no sector de contratos no resto de hosteleiros, Vulcano é un caso que evidentemente eu creo que a todos podemos chegar á conclusión de que ten elementos propios, o sea, que cando viu a crisis global do sector, pois era normal que a situación fora mala, pero tamén cando o resto dos hosteleiros, Freire, Barreras, os resto dos hosteleiros están saindo e teñen pedidos, porque Vulcano non sabe? Pois, evidentemente, porque ten ingredientes da súa propia xestión que, evidentemente, inciden en que non sea capaz de optar a poder sacar proxectos adiante. Por dúas razóns fundamentais. Primeiro, porque falta ese músculo financiero detrás, por lo tanto, quen financia esta actividade,
E despois por unha cuestión tamén de credibilidade que cada un se gana a pulso. Quer dizer, se mañán teño que entregar un barco e non nos engañemos que, polo menos nós sempre pensamos que Vulcanos tiña unha oportunidade con este ferry para volver a situarse no mercado como un asteleiro capaz, de dar calidad, de cumplir plazos, etc., e lamentablemente, por unha xestión esgotada. Este ferry era casi un caramelo envenenado, non? Un pouco menos, non? Casi, é que ninguén o quería, non? Como quen di. E colleu os restos dos restos, non? Por dicirlo así. Probablemente, pero mellor si se fora claro desde un principio e se fixera unha aposta seria e non de tratar de... Porque cando falamos, César ben decía, da palabra confianza, porque non nos podemos engañar, este barco se falaba de que se iba a entregar no mes de maio. Vamos a chegar a maio do ano siguiente e o barco sigue na grada. Entón, por lo tanto, a confianza se traduce en que se encarga un produto e eres capaz de presentarlo no mercado. Bueno, pois aí hai moitas vicisitudes que se deron ao longo da construción, que, como ben se apuntaba, tamén hai responsables máis alá do asteleiro, porque se sabía que era un produto, vamos a decirlo, incluso político, porque senón igual nunca hubiera chegado a Vulcano, e aí todas as partes tiñan que haber sido diligentes en que isto fose un exemplo de poder sair dunha situación complicada, cando se sabía que a situación non era fácil, nin tan siquiera para o propio asteleiro con os seus propios recursos sacalo, e se ha deixado abandonado tamén a súa suerte a que pudera quitalo. E agora estamos nun escenario que moitas veces dá a sensación de que se está máis preocupado de quen vai levar as culpas de se isto non sale ben, que de estar traballando na búsqueda dunha salida viable que ten que ter, porque a mí non me cabe outra solución que acabar o barco. O sea, sería unha grave responsabilidade por parte de todos, do asteleiro, de Pimar, da Xunta, dos traballadores, da industria auxiliar, pois deixar un montón de diñeiro varado na ría cando estamos a un 20% do final da construción. Sería unha grave irresponsabilidade que creo que ninguna das partes nos podemos permitir. Sí, a ver, realmente, cando falamos normalmente do que é a responsabilidade por parte da administración, van un pouco en ese eido. É dicir, temos que darnos conta que estamos partindo prácticamente de cero, o sector naval levou un golpe tan grande que prácticamente hubo un momento en que realmente nos estábamos xogando se isto tiña saída ou non. Puderon haber caído máis asteleiros dos que caeron no seu momento, e sí que é verdad que na industria auxiliar desapareceron empresas emblemáticas na ría de Vigo. Unha vez que hai este repunte, que depois podríamos tamén entrar a valorar desa suposta recuperación, que nos entendemos que non é tal, ainda que é matizable, desde que se produce, digamos, esa reactivación dentro do sector naval, é unha responsabilidade por parte da administración, primeiro, ter unha política industrial concreta sobre o sector naval e por as bases de cal vai ser o novo crecimento. É dicir, volvemos á situación anterior que nos pode levar a producir os mesmos erros ou plantexamos un novo crecimento da industria auxiliar. En ese momento, polo menos por parte dos sindicatos, sempre solicitamos que se reunira a mesa da contratación do sector naval da ría de Vigo. Unha mesa fundamental porque estamos todas as partes empresarial, tanto das teleiras como da industria auxiliar, a propia administración, inspección e sindicatos, donde se deberían de tomar as bases e mirar hacia onde queríamos ir e cales serían os pasos que teríamos que dar. Poño, por exemplo, se falou nese momento de volver a reactivar a través das quendas de traballo, que era moito máis factible para o sector naval, incluso podías adiantar entregas, etc. A parte de normalizar, digamos, o traballo que había, dado que o sector naval tamén é moi propenso a facer xa non horas extras, excesivas jornadas de horas extras, e iso tamén incide tamén incluso nos propios accidentabilidade, etc. Bueno, todos eses pasos, ao final, nunca se deron porque nunca a administración se quiso sentar en esa mesa. É dicir, nunca se realizou esa xuntanza que era primordial para ver realmente, cando partíamos dende cero, cal eran as necesidades deste sector. O sector medra dependendo da situación de cada un dos asteleiros e ao final nos volvemos a ver nas mesmas vicisitudes que nos mirábamos fora hai uns anos. É dicir, falta un compromiso realmente político cando se fala realmente de que o sector naval é un sector estratégico, se queda simplemente nas palabras e os feitos avalan que realmente simplemente aquí cada un era para sí, cando unha das problemáticas que ten o sector naval é que o sector naval non ten que competir entre sí dentro da ría de Vigo. Digamos que a competencia do sector naval está fora.
O cal, se ten que incentivar esa colaboración e iso sempre quen ten que leválo a cabo ou incentivalo é a propia administración. Por rematar co tema do Vulcano, antes de falar así en xeral, non sei se sería unha posibilidade de futuro, falábase ou falouse en algún momento, a posibilidade de que se alugaran as súas gradas por parte de outro hosteleiro con carga de traballo. Ou vimos como, por exemplo, no caso de Rodman, entrou capital chinés, logo volveu a vendelo. Non sei se xa é outra posibilidade, a liquidación final do hosteleiro, bueno, para conseguir esa viabilidade futura máis aló deste ferry, que o galla que se faga, pero e o día seguinte que, no? Que se lle di, no? Os traballadores, máis alá de que consigan hoxe ou mañán recuperar esos cartos tamén a industria auxiliar, pero logo que cal sería, si é que hai algunha, ou falaba eu antes de cambiar a dirección, cales son as posibilidades que hai en riba da mesa? Ramón. Bueno, pois que aparece un proxecto que mire nesas instalacións e nos decimos e mire en parte desa plantilla unha oportunidade de desarrollar unha actividade con un novo modelo de gestión. Falla dirección, falla propiedad, que lóxicamente está dende hai moitos anos tamén cuestionada e falta pois probablemente unha inyección de capital, hai que modernizar unha parte desas instalacións, pero bueno, vai depender de que algún empresario, algúns exemplos temos, pois aquí hubo unha transición na propiedade de Factoría Naval de Marín, hubo unha transición na propiedade en Hosteleiro Barreras, hubo outras transicións, no? En Juliana, despois de salir Vulcano. Pode aparecer ese escenario? Home, eu non aventura a pronosticar que poida aparecer, pero, dende logo, a administración, e aí eu creo que os sindicatos tamén nos temos que comprometer en abrir un escenario de buscar un novo proxecto para Vulcano. Sería unha verdadeira puñalada no corazón de Vigo que perdéramos a capacidade industrial e a capacidade generadora de empleo que teñen esas instalacións, que independentemente dos problemas de gestión e de quen sea o seu propietario, a conservan. E temos que facer o posible todos por conservar esa capacidade instalada que temos hoxe na nosa cidade. Cal sería unha solución viable de futuro, Rubén? Sí, a ver, non escapar da pregunta de fondo, non, que decía se a propiedade, se a dirección. Nos xa desde fai bastantes anos decimos que, bueno, pois que o proxecto tanto da propiedade como da dirección de Vulcano está esgotado. Isto como un equipo de fútbol, hai veces que hai que tomar decisións que non son fáciles e non vas a votar a toda a plantilla e habrá que votar ao entrenador, a quen dirixe o hosteleiro. E nós creemos que unha das partes pasa por aí, sempre cando logo hai xa un proxecto industrial que veña a apostar por elo. Nós creemos que para que chegue un novo proxecto, creemos que cos mismos mimbres vai a ser moi difícil convencer a nadie que meta diñeiro nunha operativa industrial cunha xestión que nos ha levado hasta aquí, e a partir de aí, pois, bueno, non podemos tampouco escapar de que a situación de Vulcano non é fácil, hai unha deuda concursal, bueno, nadie creo que teña unha varita máxica para resolver o problema de Vulcano. A dirección decía que se non se chegaba agora a un acordo, pois se procedería a liquidación, ¿no? Bueno, directamente, ou amenazou con iso. Sí, pero nós non queremos entrar nese xogo, quer decir, porque levamos moitas semanas escuitando ese tema, non sabemos que interés hai detrás incluso dese tipo de anuncios. Nós, xa digo, non queremos ser irresponsables coa situación actual, agora toca sacar adiante este proxecto e que haxa un acordo, e iso pasa, non nos podemos engañar coa dirección actual, nós tamén somos conscientes, a dirección actual, a pesar das súas falta de credibilidade que nos pode xerar, é a que ten que sacar isto adiante conxuntamente con nós. Nós o que pedimos é estar para que, evidentemente, saber do que está falando en cada momento, porque hai veces que temos a sensación que se contan cousas diferentes en función do foro no que se está, pero logo ti falabas do futuro, e o futuro evidentemente non pasa por os mimbres que nos truxeron hasta aquí. A partir de aí, como dicía Ramón, unha comarca como esta, punteira nun sector como este, non se pode permitir perder un dos seus grandes hosteleiros, tampouco nos vamos a engañar, no Ría de Vigo, un dos grandes hosteleiros é Vulcano, e ten unha capacidade industrial importante, e que, pois, probablemente, polo que falábamos incluso antes, da falta de músculo financiero, da falla de inversións durante moitos anos, pois o hosteleiro se foi quedando obsoleto e evidentemente necesita pois un empuxe, un novo proxecto industrial detrás que acompañe iso. E evidentemente este é un sector que o vimos, que se non vai acompañado de un certo empuxe da propia administración e de compromiso de todas as partes, vai a ser difícil salir de aquí. Antes Ramón decía, tanto Factoría Naval de Marín como o tema de Vulcano, a Xunta estuvo detrás, impulsando, traballando en unhas solucións, en outras tal, e aquí
bueno, pois nós tamén consideramos que cando tuxe este ferry tamén era para empuxar, pero se quedou no primeiro empuxón. E evidentemente agora necesitamos sacar este primer hito de encima da mesa, que é a construcción do barco, e despois evidentemente a Xunta e administracións xunto con nós, que tamén nos tenemos que facer corresponsables desta situación, tenemos que buscar os mecanismos que permitan continuar coa actividade industrial, continuar co empleo e non perder a nosa capacidade de construcción na ría de Vigo. Parece que hubo unha maior implicación cando foi a situación de Barreras, ¿no? Con a entrada famosa de Pemex, ¿no? De petróleos mexicanos, ¿no? César? Sí, de feito, bueno, podemos estar falando de que un contexto é semellante. É dicir, realmente un dos hándicaps que ten este momento o Vulcano, independientemente pois, da capacidade ou non que teña esta propia dirección, é a situación económica do hosteleiro. Temos que lembrar que é un hosteleiro que acaba de sair dun concurso, co cal está condicionado por a cuestión económica. Poden salir proxectos nun momento dado, pero cando se chega a parte financeira, pois, bueno, calquer armador nun momento dado pode ter medo a meter un barco que en calquer momento poda quedar dentro do hosteleiro, non? Iso é un dos hándicaps, no caso de Barreras, a cuestión Pemex, digamos que maquillou un pouco a situación, porque, bueno, eles mesmos metían o seu propio barco, se financiaba a través deles, digamos que lle abriu un pouco a porta. Ou se a problemática que ten Vulcano realmente o problema financiero, se o comparamos, cando estábamos falando antes de o contexto de por que outros hosteleiros sí que estaban accedendo máis menos carga de traballo, e ao Vulcano lle era moito máis difícil. E tamén hai un pouco, non si, unha cuestión de imaxe, non? Si cae un hosteleiro e ademais Vulcano, non? Que, bueno, pois un dos hosteleiros clave, non? Da nosa ría, non sei, o mercado global, non? Que caia, non? A factorías Vulcano. Entendo que a hora de vender, a hora de posicionarse, pois non fala ben dunha industria, non? É que a fortaleza da ría de Vigo, do sector naval, precisamente era o número determinado de hosteleiros que tiñamos aquí na ría. E, como decía o compañero Rubén neste momento, quer dizer, Vulcano estamos falando, quizás en este momento, dos segundos hosteleiros da ría. Quer dizer, por detrás de Barreras, estou falando en capacidade numérica de traballadores dentro da factoría. É dicir, sería un golpe tremendo para a industria naval da ría de Vigo, e temos que darnos conta a sustentación ou o golpe indirecto que leva tamén a industria auxiliar. Estamos falando de que normalmente podrían ser 900 postos de traballo que se estarían perdendo en este momento. Casi nada. Bueno, pois seguiremos falando do sector naval, da situación pola que está atravesando, logo da publicidade. En uns minutos volvemos.